Coa súa visita ás instalacións da Asociación Acreva, a conselleira de Política Social volveu ratificar o seu firme compromiso coa saúde mental. O Plan de Atención Integral de Saúde Mental aprobado polo Goberno galego o pasado ano engádese a estreita colaboración coa Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental de Galicia, da que forma parte a entidade Barbanza. Dende o Goberno galego colaboramos coa Federación de Saúde Mental de Galicia con 1,2 millóns de euros cada ano e tamén continuamos incrementando esta aportación a través dos distintos fondos que se financian a través da casilla social do IRPF. Continuaremos, dende logo, apoiando a Asociación Acreva, como viñemos facendo este último ano con 17.000 euros procedentes da casilla social do IRPF e, por suposto, dándolle cada vez máis servicios, máis atención, pero sobre todo facelo de forma integral, pola parte social, pero tamén polas autoridades sanitarias. Nos últimos anos, a Acreva ten incorporado importantes melloras tanto no referente a instalacións como a servizos. Sen embargo, a intención do seu presidente é seguir asumindo novos retos en favor dos preto de 40 usuarios da entidade. E esperamos que, que a visita axude a entender o que somos, axude a comprender cales son os nosos obxectivos, os nosos horizontes e planificar cousas novas. Cousas novas significa financiación nova, diso é o que logo temos que falar. Ademais, o apoio do Goberno Autonómico a entidade conta coa colaboración do Concello de Ribeira, que ven de destinar 15.000 euros a través da asinatura dun convenio con diferentes entidades sociais do municipio. No Concello tamén seguimos intentando aportar o noso graniño de area e é verdad que fai apenas 2-3 semanas as asociacións do noso Concello recibiron os 15.000 euros entre as que se atopaba a Acreva.